Cubiza. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. Cubiza. Anaban é un grupo conservacionista que traballa no sur da provincia, concretamente no Baixo Miño, e na marxe portuguesa da desembocadura. Nacemos alá por 1985, co cual xa levamos uns cuantos anos traballando na defensa do patrimonio natural da comarca Baixo Miñota e xunto cos nosos colaboradores portugueses fomos pioneiros a nivel peninsular, primeiro a nivel español, na protección efectiva da pillara das dunas, e a nivel portugués tamén fomos pioneiros na protección da pillara das dunas. Ali se chama Borrello de Coleira Interrumpida. E desde que empezamos con este proxecto, al ano 2001, pois continuamos actualmente contratando incluso biólogos cada ano para a protección do borrello. Outras das cousas que tamén temos feito foi evitar a construción en 3 ocasións dun porto deportivo na desembocadura do Miño, evitar tamén a construción de proxectos de campos de golf tanto na desembocadura do Miño na Illa Boega, que é portuguesa, como na zona de Pinzás, que pertenece a Tomiño, e bueno, e de momento pois estamos salvando o que é este patrimonio. No ano 83 creamos o grupo Herba e empezamos pues, a funcionar nos campos de estudo da protección e da divulgación da natureza, o ecologismo incipiente, máis relacionado co que actualmente se chama a conservación e a biodiversidade, que despois, bueno, pues, co paso dos anos foi ampliándose cara a un ecologismo máis social, non? A conservación de espacios naturais protegidos, que daquela, quero situar, hai 30 anos, non había máis que o Parque Natural do Monte Aloia, que era un parque forestal, bueno, creado en época antes do 75. Gándaras de Budiño era un espacio natural que se merecía unha protección, as Illas Cíes e a Illa de Ons estaban sin ningún tipo de conservación, o estuario do Miño, por suposto, que non tiña ninguna, e máis sendo internacional. A Serra do Suído, traballamos tamén bastante, se conservaban unhas tradicións, sobre todo gandeiras, moi ancestrais. Eu insisto moito en que nos temos que poñer na perspectiva de hai 30 ou 35 anos. Os espacios naturais protegidos empezaron con vedados de caza, unha cousa que se chamaba refuxios de caza. Todo viña de Madrid, claro. Na década dos 80 estaba a Xunta de Galicia creándose, había así un pouco de confusión entre as competencias de un lado e as competencias do outro. Traballamos moito con especies, con o lobo, por exemplo, con aves mariñas. Xa de aquela empezamos a traballar co asunto este do enmallamento das aves mariñas nas artes de pesca, o programa Arau, que fixemos coa Sociedade Galega de Historia Natural, non sei se coa SEO, estaba o Grupo Herba, supoño que estaría Hábitat, non lembro exactamente, pero bueno, programas que viñan dos escasísimos araus que nos quedaban e que se fixo aí un intento para que permanecera, non? Tamén naqueles anos empezaban as primeiras campañas de reciclado, do tema forestal, das especies autóctonas,
os primeiros viveiros que se foron creando a este nivel moi voluntarioso, claro, porque a asociación é sin ánimo de lucro e é algo totalmente, en realidade agora chamase voluntariado, pero bueno, daquela éramos militantes, non? Fixemos moitas cousas de educación ambiental, tanto nos colexios como na administración, na escola, recursos, reclamacións, peticións, estamos no 90, empeza a lexislarse con certa modernidade, por exemplo, a Lei de Costas deunos moito pé para defender moitos espacios naturales, a Lei de Patrimonio Natural, que eran moi novedosas, e en estudos temos feito moitos censos, de feito eran os primeiros censos que se empezaban a facer, se tiña moi pouca información. Cando digo en plural, quero dicir, refírome, bueno, pues a todo o movimento ecoloxista de aqueles tempos, porque en realidad non éramos os únicos que facíamos aquilo. Nas Illas Cíes tivemos moita implicación, eu en concreto estive representando o movimento ecoloxista 12 anos, 14 anos no patronato, na xunta rectora do parque, e, bueno, pues conseguimos chegar a un entendimento coa administración e quixemos demostrar que se podían ir retirando as especies exóticas invasoras e se podían ir plantando especies autóctonas que daquela se descubriu de alguna maneira que era o cuerpo pirenaica, que era o cerquiño, que non era o cuerpo rojo, e que había sobreiras no seu día, salgueiros, etcétera, etcétera. Había que facer un viveiro familiar para poder levar despois os cerquiños ali, porque daquela non había ningún viveiro neste mundo que proporcionara cerquiños. Nos empezamos sendo un grupo de chavales aficionados ao naturalismo, gustábanos ver pásaros, ver anfibios, ver reptiles, e nos fomos juntando, coincidindo no monte, que foi así como nos fomos coñecendo. Parte deles, eu no meu caso, estuve en primeiro no grupo Herba, logo xa xuntámonos con xente que coñecimos, que se chamamos Sombriñas dun Carballo. Decidimos formar Loita Verde. Empezamos como un grupo naturalista que foi derivando hacia o ecoloxismo a base de ver aberracións que veíamos no monte, ¿no? Empezamos facendo campañas contra batidas de raposo, contra a caza, sobre todo fixemos campañas polo carballal de coiro, porque se estaba cortando moito a carballeira e sustituíndola por eucaliptos. Eso foi quizás un dos grandes fracasos, ¿no? De non conseguimos proteger o carballal de coiro, e foi unha pena. Fixemos campañas tamén polo dunar de Nerga Barra e de Limens. Naquele momento, falo do ano 85, fixemos unha campaña moi simpática que fora facer unha limpieza do dunar. Naquele momento era unha zona de acampada masiva, recoller liso, que deixaba xente cando deixaba de acampar ali, deixábamos liso, e con el cortar o paso na carretera de acceso, o sea, na carretera, neste caso, de saída da praia. Deixábamos un pequeno carril entre dúas montañas de liso e lle ofrecíamos a cada persona que quería pasar co coche a posibilidade de levar unha bolsa de liso até o contenedor. E hai que decir que aquilo foi un exitazo, a maioría da xente o agradeceu incluso despois de que lles liáramos un atasco considerable de algunhas horas. Pois cando chegaban a nós, bueno, pois nos daban a razón e nos lo agradecían. Fixemos tamén unha campaña, e aí tuvemos un poquinho máis de éxito, contra as edificacións ilegais na costa, porque aquilo estaba empezando a desmadrarse moito, se conseguiu poñer freno a iso. Tamén puséramos freno a unha matanza masiva que se estaba facendo de corvos mariños, araos, alcas e demais bichería mariña, que viñan e se metían cazadores en barcos, e salían barcos con 7 ou 8 cazadores, con escopetas naquele momento que eran de repetición, e abatían bancos enteiros de aves. En base a todas estas cousas, nos fomos derivando máis hacia o ecoloxismo, sin deixar nunca o naturalismo, que era o que nos gustaba. Se nos gustaba salir a ver animais e a estudiar a natureza, pero estar facendo escritos na casa para conservala é moito máis tedioso, non nos gustaba tanto. Tamén en parte por iso, en parte pois pola zona onde nos nacemos, que é unha zona no Morrazo, de moita movilización social, digamos que tomemos boa escuela, sempre fomos tendentes, máis que a escribir, a facer cousas, accións directas, de boicot ou
de sabotaxe en algún caso. Fomos partidarios, creemos nesa vía de traballo, creemos na movilización social e se fai falta, pois, impedir físicamente as cousas. Fizemos tamén dúas campañas bastante fortes, que foi a campaña contra a vía rápida do Morrazo. Aí constituímos con outros colectivos unha plataforma antivía rápida, e conseguimos retrasar o proxecto uns cuantos anos. De feito, se presentaron 3 proxectos distintos. E outra campaña así moi forte que tuveramos fora contra a urbanización e campo de golf de Domallo, que ese foi outro dos grandes éxitos, digamos, aínda que o campo de golf finalmente estea feito, na urbanización non conseguiron facer máis alá de 30 casas das 1800 que tiñan previstas nun principio. O primeiro acto que fixemos foi salir na prensa dicindo que a tal día íbamos a invadir o campo de golf e convocábamos a xente, a población en xeral, a invadir o campo de golf cando estaba en construcción. Xuntamos coa axuda dun rapaces de Vigo, así sácratas, porque tiñamos moita relación, entre eles e nós xuntamos 12 personas polo noso bando, pero polo bando deles había 200 accionistas agresivos, como 60 guardas de seguridade con cans, outros tantos guardias civiles e un montón de prensa. O éxito de convocatoria foi apabullante, non a noso favor, pero aínda así conseguimos o obxectivo. E incluso forzamos as cousas, ainda que tiñamos a partida perdida aquel día, e intentamos invasión do campo de golf, forzamos unha actuación que foi absolutamente desproporcionada da Guardia Civil, pero bueno, aquilo foi todo un notición, e a partir de aí se creou a plataforma antigolf do Mallo, dese día, que iba a ser un fracaso para nós e unha mala xestión desa situación por parte do inimigo, deu lugar a que creáramos unha plataforma que lles deu o traste coa urbanización, e ese campo de golf foi sempre unha ruína. Era unha época de moito resurdir de cousas e dun resurdir importante do interés pola natureza. Había de todo, había quen iba a coller pásaros filinsílidos, pero tamén había moita xente interesada na observación da natureza. Supoño que aqueles programas de Félix animaría a moitos rapaces, non? E bueno, foi unha época así moi bonita, porque dunha maneira ou doutra, ainda que sea iso, collendo pásaros, pero a xente tiña un interés na natureza que eu vexo ahora que non existe. Pero agora hai outro naturalismo moi altamente cualificado para min comparado co que éramos nós. Pero non vexo como unha cousa así tan social como a veía antes. Nos fixamos moita educación ambiental, inspirados sobre todo no grupo Biotopo. Coa FEGA chegamos a organizar unha asamblea en Moaña, non lembro ben o ano, pero creo que sería sobre 2006 ou unha cousa así, que me acordo que se debatiba ali distintas formas de traballo e que podíamos facer para potenciar o ecoloxismo. Esta historia chega dende outro lado do mar, onde tin que a terra é un espello que che fai voltar. E cando volto no cheiro dos ameoeiros, onde están os meus carballos e os meus castiñeiros. Eu creo que o miramos demasiado en negativo. O sea, só nos lembramos dos fracasos, cando en realidade, se botamos a vista atrás, tamén hai moitas victorias. Por exemplo, nós na Xunqueira do Vao querían poñer a depuradora municipal do río Lagares en riba da Xunqueira do Vao. Na década dos 80, aproximadamente, creo que era a final da década dos 80, debeu ser. Cando entraron as máquinas na Xunqueira, encadenamos as máquinas. Fomos pa ali 20 rapaces, 30 ou 40 rapaces, pusemos unhas cadenas por ali, nas máquinas e tal, e paramos as obras directamente. Non nos facía caso a Xunta, non nos facía caso o Concello, non nos facía caso Costas. Era para
por fin, para sanear o río Lagares, que é o río de Vigo, non? Pero claro, ao mesmo tempo, estabas tapando unha zona húmeda. Unos representantes do grupo Herba fomos para falar coa teniente de alcalde daquela, creo que era, o alcalde, coa teniente de alcalde, en fin, bueno, dixemos que aquilo era un disparate, Bueno, pois en vez de tapar con a depuradora o 70% da xunqueira, actualmente só está tapada o 25%, como quen di, da xunqueira, e todo o mundo está encantado con que aquilo se perviva. Eles non o saben, que iso está gracias a así, e o vou decir sin cortarme, gracias a nós, que o paramos no momento que había que paralo, non? Entón, agora, a ninguén se lle ocurre dicir, entón, pois, que foi unha victoria, como quen di, negativa, non? Entón, eu creo que no que tamén aproveitamos pouco, non? Fíxose a autovía, fíxose. Pero que, claro, a autovía, con este modelo de mobilidade que temos agora, é unha cousa dificilísima de cambiar esa tendencia, pero en cambio as sillas CIES están garantizadas, que é o que dixo eu. O sea, as sillas CIES están, bueno, as sillas CIES, a illa de Onxe, a illa de Sálvora e a illa de Cortejada do Parque Nacional, que nos luitamos moito para que se crearan, esa illa tamén se quería urbanizar, non sei se te lembras. Eso está garantizado. Bueno, pois iso foi unha victoria, e o Cabo Home, e a Playa de Barra, e Cabo Udra, e Punta Couso, iso está garantizado, e oye, pues algo, e isto que temos aquí no fondo, todo isto está garantizado de alguna maneira, o sea que, hombre, hai outros fracasos, pero tamén hai as gandaras de Budiño foi un fracaso, bueno, pues non fomos capaces, mira que recollemos ali neumáticos, mira que fixemos ali barreiras, mira que fixemos ali educación ambiental, mira que negociamos hasta a extenuación para que aquel polígono industrial non se colocara en riba da lagoa de Budiño, da lagoa e do Budiño. O fracaso de quen? O fracaso... No, fracaso quero dicir no sentido de que sociedade. non fomos capaces de que aquilo se conservara, pues non... Pero iso motivou outros movimentos despois. Efectivamente, a iso me refiro. E no estuario do Río Miño, pois sí, puxeron o camping. Luitamos moitísimo, vos e nós, luitamos para que non se puxera aquel camping e tal, púxose. Pero bueno, a xunqueira de Salcidos, hai atés. Sí, e se evitou. E en xeral o estuario do Río Miño... A veces hai efectos secundarios dunha loita que facemos, e iso che dou toda a razón. Mira, nos sentíamos realmente, o sea, fracasados co tema do campo de golf, non? Sabíamos que lle fixéramos, o sea, a vida imposible a nivel burocrático e a todos, e que os fixemos quebrar, que a xente que meteu os cartos moitos se arruinaron, é dicir, traballamos moitísimo. Pero bueno, tiñamos unha sensación desagradable, hasta que vimos un día unha entrevista ao director xeral de turismo que dixera que por culpa do follón que hubo no campo de golf de Domallo se foran 18 proxectos de Galicia. En Pinzás, Tomiño, se quería facer un campo de golf. Quizás, sí, na Joroba. Exacto, que nos paralizamos. Pero, gracias a iso, se supoño que a xente non admitiría o campo de golf. Oxe, as vacas, por exemplo, están en liberdade ali e crearon unha industria na zona. E os cabalos. Sí, pero os cabalos existían. E as vacas, que antiguamente... que non había. Exacto, que antiguamente sí, pero logo aquilo deixouse de... E hoxe hai unha produción de gando, vacún, que utiliza xusto o que iba a ser o campo de golf. E non se van poñer parques eólicos xa? Exacto, tamén os parques eólicos. É dicir, a loita conservacionista ao final non se pode falar de fracaso, senón de escalóns que vamos pasando. Algúns non somos capaces de saltar, pero outros sí. Conservacionismo actualmente non hai personas que veñan detrás nos. Non hai, realmente. Sí, como non? Sí, eu non vexo xuventude movéndose. Pero sigue habendo movimentos, e cada tamén o movimento ecologista está como máis vinculado
pois coas comarcas, cos veciños, coas plataformas. Noutro, O sea, antes éramos grupos ecologistas, e agora hai grupos como máis amplos, de un punto de, non sei, coa comunidade social, que teñen en conta o asunto medioambiental ou de unha vida máis... Hasta certo punto. Estuve moitos anos en Erva, un grupo ecoloxista da zona de Vigo, e estou aquí porque hai que seguir dando a batalla contra a eucaliptización, contra as celulosas e contra a conversión do país nun extenso predio propiedade das multinacionais. Esta batalla non está en absoluto rematada, nin perdida, e creo que se lle pode dar a volta. Penso que hai aí unha base que sempre está aí tamén disposta a chinchar un pouco onde vayan a desfacer algo, non? Hai un insecto que se chama Eurinebria coplanata, que aparece nas playas, que prácticamente está extinguido en gran cantidad, o sea, prácticamente en gran cantidad de praias. Concretamente, no ano 2009 se extinguiu na praia de Campos Angos, na Guarda. Pero tamén se extinguiu noutras praias, e de outras non se sabe nin se estaba presente. Por que? Porque mira, as praias para min son o ecosistema, por exemplo, máis castigado que existe. As praias, concretamente, falando do que é a praia cada vez máis masificadas. Toda a vida propia da praia desaparece. Da praia, non da zona de Lengua. E estamos con esa luita de que da limpeza mecánica... Incluso manual. Bueno, pero é que hai 20 anos, perdón, hai 15 anos ou hai 10 anos, todas as limpezas eran mecánicas. Xa non. Claro, da limpeza manual, pero a limpeza manual tamén iso que conleva, que se retiren refugarios, se retiren todas as cousas, que é refuxios de fauna, desaparecen. Houve moitos avances a nivel legislativo, a nivel de depuradoras. Ora, cando faz un pezón, tens que ter en conta uns metros da costa, tens que ter en conta unha serie de cousas que non todo se cumple, pero me refiro, non teñen aquela liberdade de desfacer. Exactamente. Que eu mirei que tiñamos que presentar denuncias continuamente porque estaban botando escombros nunha marisma, carai. E ali quedaban os palpóns feitos. A clase política asumir a nosa mensaxe para legislar e dar unha apariencia que logo non se traslada á práctica como debería. Sí, e hai pouca presión e a sociedade en xeral ainda está pouco... Xa confías en que esa está a administración para facelo. E non. Que a administración está como para o contrario, non? Hasta que empezaron a funcionar as asambleas de grupos ecologistas de Galicia, que foi, creo que, a primeira organización, o intento de organización do movimento ecologista, andábamos todos un pouco así por independentes. Tiñemos moitos contactos entre nós, era fantástico pero iso. sobre todo tamén na nosa área, claro. Despois as asambleas que nos servían para traer a xente de Ourense, de Lugo, da Coruña, de toda... E lo tiña un efecto terapéutico moi bo, porque era, non sei, collías enerxía. Efectivamente. Tiñan a súa parte práctica, a súa parte e moito intercambio. De toma de acordos, de intercambiar opinións. Nos, por exemplo, íamos a canto congreso había de natureza pola península adiante, aqueles encontros de grupos ecologistas, que si en Campos Angos, que si na desembocada do Río Miño, que si en Ons, que si a Ons viña, bueno, pois así a mocidade máis revoltosa dos grupos de por aí adiante, pero que... Aproveitando isto, tamén quería facer unha mención especial a Roxelio Pérez Moreira estaba nas asambleas. Estaba nas asambleas e era o coordinador, era o motor que nos unía a todos. No ano 89 hubo a reunión da Asamblea Ecologista Galega para se fixo ali como protesta polo camping. Polo camping, non o lembraba. Sí, precisamente o camping de Salcidos que está na Marisma, é como surximos nós, foi un apoio moi grande que se reunira na Guarda a Asamblea, porque tuvo bastante eco, e bueno, para nós que éramos un grupiño moi pequeno de poucas personas, pois resultou tamén pois unha forma de motivarnos a seguir loitando contra naquela a maior aberración que había na zona da Guardia, do Esteiro do Miño.
Sí, sí. E recordo que tamén as asambleas solían facerse onde había problemas. Me acordo tamén daqueles tempos de que mandabas unha nota a prensa e xa publicaba. Cando fixemos unha manifestación no Irixo contra os eucaliptos, o barco dixo, foramos portada no país. E esa foto está aí, o sea, quero dicir, agora mismo, bueno, iso é nin por asomo, ¿no? Pero estábamos en o movimento ecologista manifestándonos en contra dun plan de eucaliptización do Irixo. No Irixo se fixeron unha cousa tamén moi boa, que foi arrancar non sei cantos miles de eucaliptos daquela plantación. Aquilo era deseucaliptización, pero revolucionaria. Non gustara a todos os grupos de Galicia, incluso ver algunhas críticas, pero nós estábamos, sí, incluso sempre hai por parte da FEGA. Os espacios naturais que nós defendíamos daquela non ten nada que ver como se xestionan agora. Porque claro, nós daquela queríamos un parque natural, queríamos unha reserva, queríamos non sei o qué, e bueno, si é así como moi, todo como moi natural. Efectivamente, E agora son fichas turísticas, claro. O sea, son méritos turísticos, porque tamén falar de ecologismo sin falar de política, imposible. A mí esta xente que me di, ai, politizando, non sei que, a política. É que non se pode, porque política é todo. A política medioambiental é unha política e se pode facer de moitas maneiras. Creo que nós nos metemos demasiado xa na súa dinámica. Eu teño perdido máis tempo facendo alegacións. Hai que facer cousas moi creativas e que atraian a xente. Eso sí, se a mí me preguntan agora, pois oye, nos están preguntando, home, vos tendes experiencia, levades aí casi 40 anos nesta... Por onde terían que ir? Non, eu non o teño claro, pero tirar a toalla non. Sai algo. E guerrilleiro... Mira que as libertades públicas están moi recortadas.